Vídeo sobre a exposición Castelao Grafista, no edificio do Liceo de Betanzos, ata o vindeiro 15 de novembro de 2025. A mostra recupera, con motivo do ano Castelao, debuxos do álbum Cousas da vida do Rianxeiro, así como 19 facsímiles da colección de arte A Fundación. A exposición inclúe tamén retratos fotográficos, manuscritos e as cubertas das primeiras edicións dos libros do político e intelectual. Castelao Grafista. O 2025 declárase ano Castelao, coincidindo con o 75 aniversario do pasamento do artista intelectual en Bos Aires, un 7 de xaneiro do ano 1950. A exposición Castelao Grafista, facsímile, é a segunda etapa do proxecto máis amplo, que nace foito da colaboración entre a Fundación Gonzalo Torrente Ballester e a Real Academia Galega de Belas Artes, entre outras institucións, para facilitar a difusión e coñecemento da obra de Castelao en diferentes cidades e países. A Fundación, Obra Social A Banca dá un novo impulso a esta iniciativa incluíndo no proxecto Corrente Cultural, que leva a programación cultural máis aló das grandes cidades galegas. Unha selección rigorosa de obras ensina o seu progresivo compromiso ético, social e político, pero tamén os seus recursos plásticos e como culmina a definición da súa linguaxe no encontro entre texto e imaxe, desde as colaboracións na revista Vida Gallega, as ilustracións nas que o texto adquire un protagonismo ascendente que sintetiza en colaboracións que, baixo o título xenérico de Cousas, poden ser vistas como propostas humorísticas, pero tamén como reflexións de fondo social. A progresiva politización vese reflectida nos cartéis e as colaboracións da década de 1930, dun modo moi especial, nas estampas de guerra. Indagan a peculiar relación entre pintura e ilustración na obra do artista, empeza levando imaxes desde a primeira a segunda e cando en 1945 quere pintar o seu testamento pictórico leva até a unha ilustración de guerra de 1937. A derradeira leición do mestre, na que queda visible a presenza do espírito da estampa. A exposición, comisariada por Miguel Fernández Cid, conta cunha importante presenza de ilustracións, en formato facsímile, da colección A Fundación e da colección A Banca. A política non foi nunca a miña profesión, pero si a miña vocación, a vocación de toda a miña vida. Comparado o sentimento galego dos meus primeiros debuxos coa idea galeguista do meu recente libro e veredes que son unha mesma cousa, e veredes que eu souben conservarme idéntico a min mesmo e que a miña vida moral e política é unha liña recta como a franxa azul da vosa bandeira. Xamais cultivei a arte pola arte. A arte para min non foi máis ca un elemento, un recurso, un medio de expresión, e co lápis ou coa pluma só quixen ser un intérprete fiel do meu pobo, das súas mágoas e das súas esperanzas. Debuxei sempre en galego, escribín sempre en galego, e se sacades o que hai de galego e de humano na miña obra non quedaría nada dela. É verdade que gañei unha certa sona como artista, sen o procurar, mais iso non quere dicir que eu sexa un gran técnico da arte ou que producise algunha obra maxistral, extraordinaria, desas que van parar os panteóns da arte. Non. Das miñas mans saíron moitas obras, moitísimas, pero todas elas son de papel, pequenas, perecedeiras, insignificantes, dunha pobreza franciscana, se queredes, pero teñen algo, teñen calor de vida e están cargadas de humanidade e ese é o seu único mérito, un mérito impagable, que non é meu. O lápis e a pluma foron as miñas únicas ferramentas. Un anaco de papel abóndame como material, e con tan pobres elementos dei expresado a grandeza das miñas ideas e sentimentos. E digo grandeza porque non son ideas ou sentimentos meus, egoístas, senón ideas e sentimentos dun pobo cansado de sufrir. Traballei toda a miña vida para converter o sentimento galego en idea e agora sigo a traballar para converter a idea en feito histórico, e todo poderá ocorrer, todo, menos unha cousa, que eu traizoe a razón da miña vida e a confianza que os meus irmáns depositan en min. Castelao. Presentación pública de sempre en Galiza. Bos Aires 1944.